Asturias durante a última década aproveitando unha crise que foi unha verdadeira estafa, os nosos pensionistas, as nosas persoas maiores sufriron unha importante pérdida na súa calidade de vida polas políticas do Partido Popular, que non se preocupou das persoas maiores, das persoas que necesitaban unha xubilación en condicións dignas. Nos queremos recuperar a dignidade das persoas maiores despois de toda unha vida de traballo, e para iso hoxe queremos compartir con colectivos de pensionistas as nosas propostas en materia de pensións. Son fundamentalmente tres. En primeiro lugar, rebaixar a idade de xubilación aos 65 anos. Non é xusto que despois de toda unha vida de traballo aínda teñamos que seguir prorrogando durante dous anos máis, como se nos pretendeu a través das reformas dos últimos anos, a nosa vida laboral. En segundo lugar, nos apostamos pola subida das pensións máis baixas hasta equiparalas co salario mínimo interprofesional. O salario mínimo interprofesional que aprobamos durante esta legislatura cos votos de En Marea para que chegase os 900 euros e do que queremos que chegue os 1000 euros na seguinte legislatura. E en terceiro lugar, queremos eliminar o copago farmacéutico. Vimos o sufrimento de moita xente que non puido pagar moitos medicamentos que necesitaba para paliar a súa dor ou para restaurar a súa saúde. E nos parece esencial acabar con esta nova forma de precarización da saúde e a vida da xente. Por lo tanto, tres medidas que hoxe compartiremos cas persoas pensionistas: rebaixa a idade de xubilación hasta os 65 anos, subida das pensións mínimas hasta equiparalas co salario mínimo interprofesional e, finalmente, eliminación do copago farmacéutico.